Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. O sábado pola mañá, esta vaca causou grande expectación entre os asistentes á quinta poxa de gando frisón impulsada a nivel particular pola gandería chantadina Outeiro Holstein. Trátase dun exemplar de destacada xenética de familia da propia granxa e cualificado de excelente con 92 puntos, que despois da subasta do sábado xa non se atopa entre o rabaño chantadino. Antes de ser adquirida na poxa, o criador definía a Outeiro Shuttle Beta. É unha vaca de terceiro parto, con un montón de xeracións MBs excelentes por detrás, con unha filla tamén con uns índices xenómicos dos máis altos de España, e bueno, unha vaca que é difícil de atopar en subastas, non? É dicir, sí que as hai a vender, pero bueno, é complicado, con ese conxunto de cousas, todas, pois é difícil. Como este, foron vendidos nesta poxa outros 10 animais, a totalidade dos que o granxeiro decidiu subastar desta volta, todos eles de destacadas características. Cando escollemos os animais, tratamos de escoller do medio da granxa, do que sería a mitad, a nivel calidad, a mitad da granxa hacia arriba, non? A veces, por unhas circunstancias, dependendo do momento de lactación no que estén, de como estén calificados, decir, ao final o gancho comercial tamén ten a súa influencia, non? Temos que vender animales que nos fagan unha boa publicidade, que a xente que os leve polo menos temos que intentar que a xente que os leve que intente repetir, non? E para iso, pois, intentamos seleccionarlos así, da mitad para arriba. Ata a gandería emprazada no lugar de Outeiro desprazáronse gandeiros e curiosos, algúns deles incluso de fora da comunidade, como de Asturias. O volume de vendas acadou os 29.700 euros, 10.700 euros por riba dos prezos de saída, que se situaron en torno aos 1.700 a nivel individual e que se traducen nun balance moderadamente positivo, xa que ao botar contas a gandería chantadina é moi consciente da conxuntura do sector. O descenso dos prezos do leite en orixe inflúe, lóxicamente, na situación económica dos gandeiros, que non é precisamente a máis alegre. O prezo máis alto acadouno a venda da vaca excelente e unha irmá por 4.100 euros e o prezo medio da poxa foi de 2.700. Algunha publicidade, as redes sociais e o boca a boca fan que moitos dos potenciais compradores coñezan ben o que se van a topar nestes eventos. Xa levamos unha traxectoria no mundo das subastas, tanto ao principio da Mau da Fricor, como agora tamén da Mau da Fricor, pero xa facendo a nós mesmos na propia granxa, xa que un recorrido que nos avala, non? Temos clientes fixos e asiduos das poxas e, en fin, que non... Vamos, que témolo clarísimo. Antes do despregue, para ver deste xeito ás vacas, hai toda unha preparación estética e unha doma, tarefas que sen dúbida fixeron que na granxa estiveran especialmente ocupados durante as últimas semanas. Coa venda feita, agora hai que reordenar e continuar co día a día da explotación e o intenso traballo para tourear as idas e voltas do sector, xa que o propietario desta gandería é dos que están seguros de que no ámbito profesional a sorte non existe. 7, alguén da 750, 1700...